Foi o propio alcalde Manuel Ruiz o encargado de desglosar punto por punto todos os capítulos do documento orzamentario, que ascenden no seu total a 36,4 millóns de euros, o que supón un incremento de case o 50% con respecto ao anterior. Pero no fondo non estaban os números. O rexedor afeou aos grupos de oposición a súa negativa a participar na súa elaboración, salvo o Partido Socialista. Aproveitou de novo a ocasión para tender a man e chegar a un acordo unánime. Dialogando podemos chegar a acordos. Eu sigo tendendo a man. Si se quixo dialogar no ano 20, máis importante, volvo a repetir, é o ano 21, vai a permitir que Ribeira incremente o seu presupuesto en casi un 50%, vayamos a 36.415.804, vai a permitir que cos fondos europeos e con remanentes de outro ano estemos en entornos dos 50 millóns. Segundo ela, a falla de orzamentos abocaría a Ribeira a parálise. Non ter presupuestos, o que aboca a Ribeira é unha parálise na cual, evidentemente, pois non vamos a consentir, polo menos a nivel de traer iniciativas, traer futuro, que é o que fan estes presupuestos. Segundo o alcalde, nos presupostos destaca por riba de todo a partida destinada a investimentos, que suma no seu total uns 15 millóns de euros. Así, entre as partidas máis importantes, destacan as destinadas á adquisición dos terreos para o novo polígono industrial, a construción da nova biblioteca ou o centro de deportes náuticos, así como tamén a cobertura de novas contratacións ou o aumento do gasto social. A nova biblioteca vai a posibilidade desos 600.000 euros ca aportación municipal de máis de 100.000 para arreglar todo o que é a envolvente, todo o que significa o conservatorio. Vai a posibilidad xa de definir e facer o Museo do Mar de Ribeira. Vai unha nova aula ou sede da Escola de Ballet. E, como antes decía, en esas novas infraestruturas, e como a máis grande, a do polígono industrial. En canto á débeda, o alcalde sinalou que o nivel de endebedamento sitúase nun 54%, moi por debaixo do 110% que permite a lei, o que evidencia a boa saúde da que goza o concello. A intención do Executivo pasa por leválo a pleno o luns 20 deste mes de setembro para a súa aprobación inicial.